A lea que tivo lugar nun partido que enfrentaba a dous equipos que se estaban xogando unha fase de ascenso, o Lemos, no campo do Lemos, que rematou, van a ver agora en auténtica batalla campal. Domingo, 7 da tarde, o Estadio Pinguela en Monforte de Lemos acollía un partido decisivo entre os equipos do Lemos e o Portonovo, a ida da final de ascenso á terceira división. Mais nada facía presaxar que o campo se convertería no escenario dunha auténtica batalla campal. A tensión no ambiente foi escalando durante todo o partido. Entre as gradas soaban insultos cara aos xogadores de cada seu equipo contrario e o conflito estalou no momento do gol do Portonovo no tempo de desconto. O presidente do Lemos, Antonio López, asegura que todo comezou cun xesto do outro equipo. O viñeron celebrar ali xunto a nosa afición e, bueno, claro, estaban os ánimos un pouco caldeados, a cosa pois un pouco tal, e, bueno, e aí surgiu todo, non? O público comezou a lanzar botellas e bengalas cara ao campo sen chegar a causar feridos, pero que levaron a empurróns entre membros de ambos equipos. Foi aí, separando a ambos bandos, cando Adrián García, xogador do Portonovo, recibiu unha puñada por parte dun membro do Lemos. Así non lo contaba. Nos estábamos yendo y empezó a venir muchísima gente a intentar agredirnos y tal. Fue ahí cuando, intentando separar a dos personas que estaban intentando golpear a uno del cuerpo técnico del Portonovo, fue cuando empezaron a venir a por mí y me golpearon y me dieron en el labio. Y tamén me dieron en el pómulo. No medio dese tumulto atopábase tamén Marcos Bermúdez, segundo adestrador do Portonovo e que tamén recibiu unha puñada no pescozo. A liorta sumáronse tamén afeccionados do Lemos, complicando que as forzas de seguridade puideran disuadir o tumulto. Estaban por allí, estaban intentando que la gente se separase y tal, pero bueno, no lo consiguieron, la verdad. De feito, ante o golpe recibido, Adrián García xa valora se tomar accións legais. Ir al médico ahora por la tarde a hacer un par de lesiones y bueno, no sé lo que haré en un par de días, la verdad. E malia que os xogadores do Lemos chegaron ás portas do vestiario contrario, o seu presidente di que intentou calmar os ánimos. Eu por a miña parte, fui a porta do vestuario diles, pedinle, por favor, que entraran. Bueno, recibí un insulto por parte do xogador, e puxoume a mí, pero acabou aí todo. Ante isto, Antonio entoa o mea culpa e admite que non actuaron ben. Quero pedir desculpas ao Portonovo, porque, desde logo, o noso comportamento non foi o correcto. Non podemos entrar neso. Este domingo ás 8 da tarde disputarase a volta entre ambos equipos no campo de Baltar, en Portonovo. Dende o Lemos queren normalizar a situación e que sexa un partido tranquilo. Pero como afrontou Portonovo esta xornada determinante? Efectivamente, a volta en Portonovo, e por certo que a Comisión Galega de Control da Violencia da Xunta está investigando os feitos e confirma a este programa que se reunirán nos vindeiros días e que non descartan tomar algún tipo de medida ante o acontecido, que por desgraza, Bernardo, o que nos din as cifras é que non é en absoluto algo excepcional, non? Cada temporada rexístranse máis de 1.500 incidentes violentos nos estadios de fútbol do noso país. Hai 3 temporadas chegaron a ser 1.667, aumentando nun 27% con respecto á campaña anterior. Entre os episodios detectados hai altercados, lanzamento de obxectos ao terreo de xogo, tamén agresións verbais, agresións físicas, pancartas violentas e comportamentos racistas e xenófobos. Outro dato significativo é que os altercados rexistrados son, hoxe, 5 veces máis numerosos que hai 2 décadas. Hai pouco, contamos aquí no termómetro, como un partido de volta do play-off de ascenso entre o Corgo e a Sarriana B acababa tamén nun tumulto con patadas e con puñadas. Pois ben, os expertos advirten de que cada vez hai máis afeccionados de risco dentro dos estadios e lembran que a loita contra a violencia non pasa só polas sancións, senón tamén pola educación, polo respecto e pola convivencia. A última liorta en Galicia foi esa, en Monforte, entre o Lemos e o Portonovo, partido da fase de ascenso á terceira federación. Pero que pasou para chegar a ese extremo intolerable, Belén? Pois, se vos parece, compañeiros, imos a preguntarlle xa directamente aquí a Minso e máis a Marcos. Os dous son adestradores do Portonovo, ademais os dous foron agredidos. Minso, que tal? Bo día. Xa dindo o inicio do partido se vía que a cousa estaba un pouco quente. Que tal, Belén? Bo día. Sí, a verdad que os partidos do Lemos nesta temporada xa foron sempre un pouco intensos demais. Ao final estamos avisados, íbamos a intentar non entrar nesa tesitura.
do partido e, bueno, pois, a final, co resultado no gol no desconto, pois, desencadenouse todo ese problema. Pero xa durante o partido, por megafonía, xa houve problemas, xa saltaron o campo... Sí, a verdade que eles non, como che decía antes, non axudaron a que houvese un ambiente sano de competir cada un cos seus intereses. Bueno, pues as diferentes cousas que pasaron, pues, desde os increpos pola megafonía, o presidente intentando entrar no campo e increpar os árbitros, os insultos dos aficionados rivais contra nós e contra os xogadores, creo que non axudaron en nada e bueno, así foi o desencadenante, pois, co resultado final, non? Moitas gracias, Marcos, nesa gran liorta que ademais ti tamén fostes agredido, contame que pasou. Ao finalizar o partido había bastante tensión, bueno, hubo intercambio de palabras, pero pensamos que había quedado aí, simplemente, parecía que a cousa estaba tranquila, pero ao cabo dun segundo vimos que no vestuario había bastante jaleo, e aí é onde vimos que había xente da grada da animación do Lemos, máis algún directivo, máis algún xogador, cando vamos todos ali a mirar que pasa, bueno, hai empurróns, bueno, pois tanto un compañeiro como a min pois deronnos certos puñetazos, bueno, pero quedou aí a cousa e xa despois deso xa se tranquilizou. Este domingo temos ese partido de volta, ás 8 da tarde aquí, que se espera para ese partido? Pois pola nosa parte esperamos que sea un partido no que a xente veña a disfrutalo, que ascenda o que o merece no terreo de xogo, bueno, se o Lemos felicitalo, e se somos nós disfrutalo aquí na casa, o que vimos pregonando todo o ano, que a xente na grada disfrute e aproveite o día que vai facer. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Lemos, o que nos contan é que están moi arrepentidos de todo o que pasou, que piden perdón e tamén nos contan que durante o partido eles tamén recibiron cánticos racistas e que están sendo ameazados. O que esperamos todos é que este domingo ás 8 da tarde aquí no campo de Portonovo só se celebre o fútbol.